Hoxe luns pola mañá inaugurouse unha tenda da man de Asdeme co obxectivo de amosar e ofertar o traballo que os usuarios desenvolven no seu centro ocupacional. Continúan deste xeito co firme propósito de acadar a integración social por medio do traballo e evitar a marxinación que adoitan padecer os discapacitados psíquicos neste ámbito. Dende a dirección dan os máis detalles sobre a apertura. Pois a finalidade desta tienda é mostrar todos os artículos e produtos que fan os usuarios de Asdeme no centro ocupacional, nos diferentes talleres, tanto de carpintería como de serigrafía e, bueno, outros que non podemos mostrar, non? Porque facemos limpezas e facemos lavandería, pero eso non se pode mostrar, a aula de axuste tampouco, pero bueno, é un pouco achegar ao pobo e á sociedade a labor e o traballo que fan nos diferentes talleres que a veces descoñécese. Na tenda poderánse atopar camisetas e prendas variadas para serigrafiar, así como a diferentes traballos de carpintería ou bisutería feita á man. Os interesados en botar unha ollada poderán o facer pola mañá de 12 a 2 e pola tarde de 5 a 8:30 na rúa Luciano Trabadelo, número 5, en Chantada. A tenda estará aberta de xeito temporal durante 2 semanas, polo que a oportunidade de visitala limitarase ata o 8 de xuño.